Querido Pemento, dende o primeiro instante no que te vin, souben que atopei algo moi especial. Na horta, entre tantos vegetais, ti brillabas cunha elegancia inigualable e o meu pequeno corazón de porquiño e o meu rabiño de cochiño sentiu de inmediato unha atracción pola túa radiante cor. Parece moi interesante. Vamos a ver como están os pementos e como está o churrasco. Xuntos, poderíamos ser a mellor combinación para calquera prato. Ti pemento e eu churrasco. As boas aguas de San Cibrán regan as boas beijas de Juláns e así se crea o gran pemento, a gran calidad que ten e a gran organización desta festa. É a primeira vez que veño. Si, eu a segunda vez que veño eu pasei moi ben, a verdad. Penso volver. Mira, aquí che presento aquí a costilla da festa do pemento, non é... Aquí é a festa do pemento, non é a festa da costilla, pero preparámoslo o pemento coa costilla. Pois estou servindo viño na festa do pemento de Juláns. Neste momento estou servindo o pemento e o chourizo porque é unha das cuestións máis difíciles de facer. O pemento hai que saber colocar ben en cada plato para que nos chegue para todos en unha ración. No, ainda non as probé, por eso tiña curiosidade por probarlos. A ver que son e que variedad son e se están ricos. Os pementos riquísimos. Maravillosa, estupenda, divina. Está moi rico, todo moi rico. A comida que non viu en ningún sitio viña tan ben preparada como esta. Comes bien, non é caro, o ambiente é fabuloso. Moita xente. Eu creo que hubo máis que o ano pasado, que xa houbera bastante. A organización está moi ben, teñeno moi ben montado, a comida é divina, porque os pimientos son maravillosos. Pois unha alegría e, aparte, un benestar para a parroquia, e para o ayuntamiento, claro. Pois un día de moita alegría, no que botamos unha man a estes amigos do pemento e vemos toda a xente comendo e pasando ben aquí. Temos unha boa xente aquí para traballar, para unha cousa e para outra, sin problema ningún, A festa do pemento é tradición, ao mesmo tempo é vivir o pasado, que a xente sepa que isto non é de agora, senón que ven de tempos antergos, que a xente traballou moito para conseguir ter un bo pemento. Xa foi toda a vida isto. A festa non, o pemento de aquí que foi reconocido en todos os lados. A festa foi boa, pero con moito traballo, moito traballo. Viva o pemento de Juláns! Viva o pimento de Guláns! Viva o pemento de Guláns! Viva o pemento de Juláns!
Viva o pemento de Guláns! Viva o pemento de Julansi! Viva o pemento de Guláns para sempre! Se alguén quere vir por aquí ou iso, o ano, aquí estamos todos,